Señor Presidente, Presidente do Parlamento, señor subdelegado do Goberno, señora delegada da Xunta, deputados, deputadas, senadores, deputados provinciais, familiar de don Aurelio Carracedo, membro do xurado, premiada, familiar de papás da premiada, e demais autoridades e persoas que nos acompañan nun acto tan significativo como é o que celebramos hoxe. Nada máis nin nada menos que a entrega do 28º Premio Xosé Aurelio Carracedo. Xosé Aurelio Carracedo, un exemplo para todos nós, un exemplo de home responsable, crítico desde os medios de comunicación, como non pode ser de outro xeito, e que tanto aprendemos del durante os anos que nos acompañou, que foron bastantes. Ben, estamos aquí, como digo, para facer entrega á gañadora, doña Nuria López Presedo, por un premio, Xosé Aurelio Carracedo, destacando do seu traballo, quero destacar a importancia que ten ese dereito que temos todos a disfrutar do patrimonio, pero para que todos podamos disfrutar dese patrimonio, temos a obriga e somos todos necesarios en mantelo, conservalo e defendelo. Ese é un exemplo do que este traballo que Nuria López nos presentou aquí e que mereceu ser concedido o Premio Xosé Aurelio Carracedo. Teño que decir que os traballos presentados foron moitos, tremendamente interesantes e que foi efectivamente difícil. Acompáñame aquí unha membro do xurado e sabe que foi difícil tomar unha decisión, pero ao final é así, solamente se pode elexir un. En cuanto aos medios de comunicación, teño que decir que xogan un papel importante nun país, en cualquier país, democrático. Contribúen ao crecemento da nosa cultura e tamén, como non, influyen poderosamente na educación dos cidadáns. Ese espírito crítico dos medios de comunicación, construtivo, que vai máis aló de informar, iso é o que deben de manter e van a seguir mantendo os medios de comunicación e van a servir para que unha sociedade sexa máis libre e crezcamos cada día máis. Por a miña parte, nada máis que agradecer a presencia de todos ustedes, agradecerlle a todos os que participaron no concurso e, por suposto, felicitar a gañadora. O Premio Xosé Aurelio Carracedo, despois da súa, estamos na 28ª edición, sigo mantendo vivo ese espírito de Carracedo. Por tanto, vamos a seguir ano tras ano construindo eso que somos como sociedade e, sobre todo, deixando claro que esta deputación que preside Xosé Manuel Baltar, ten como referente, como punto sempre que está aí, a educación e a cultura. Eu estou seguro que ese vai ser o camiño que vai seguir este goberno provincial e, desde logo, estou tamén seguro de que é a labor máis importante que nos encomenda a sociedade. Nada máis e moitas gracias. Moi bons días. Procedemos a dar lectura á acta do xurado do 28º Premio de Periodismo Xosé Aurelio Carracedo. No Centro Cultural Marcos Valcárcel da Deputación de Ourense o día 24 de abril de 2018, sendo ás 11:30 horas, reúnese o xurado do 28º Premio de Xornalismo Xosé Aurelio Carracedo, integrado por Xosé Manuel Bahamonde Silva, decano da Facultade de Ciencias Sociais de Comunicación de Pontevedra, Carmen Prado Pico, en representación da Federación de Asociacións de Periodistas de España, FAPE, Luis Álvarez Pousa, en representación da Facultade de Ciencias de Comunicación de Santiago de Compostela. Como presidente, Manuel Doval Soto, deputado de Cultura da Deputación de Ourense, e Fernando Rodríguez Méndez, asesor de Comunicación, como secretario. Adoptando o seguinte acordo. Examinados os traballos presentados dentro do prazo e axustándose ás características descritas nas bases, o xurado acorda conceder o seguinte galardón. Premio dotado con 3.000 euros á xornalista Nuria López Presedo pola serie de reportaxes radiofónicos sobre o patrimonio dos Franco en Galicia emitidos na Radio Galega. O xurado destaca da obra premiada a calidade do xornalismo de investigación que amosa o traballo, o tema de actualidade que trata nesta serie de reportaxes, o cal permite tomar conciencia ao respecto do noso patrimonio, reforzando a identidade galega.
Tamén remarca o xurado, desde o punto de vista periodístico, a estrutura narrativa das reportaxes, o enfoque dado á problemática e o labor de documentación realizado ao respecto das obras expoliadas. Asemade, o xurado subliña a achega que fai autora do traballo presentado unha valoración aberta e plural por parte dos expertos e destaca tamén o feito de que o traballo xornalístico sexa en galego, como tamén que esta serie de reportaxes afondan na temática cultural desde o punto de vista do patrimonio, un ámbito que non adoita a ter presenza nos medios de información tradicional. E para a constancia do tratado, levántase a presente acta que é asinada por todos os membros na data indicada, sendo as 12:40, do que eu, como secretario, dou fe, en Ourense, 24 de abril de 2018. Pois procedemos xa por parte do presidente da Deputación de Ourense, Manuel Baltar, da entrega do premio. Recibe o premio Nuria López Presedo, entrega o presidente da Deputación de Ourense. Ten a palabra a premiada Nuria López Presedo. Que tal? Moi bons días a todos. Cando me comunicaron que me daban este premio Xosé Aurelio Carracedo de xornalismo, eu corrín a contarlle aos meus nenos. E o mediano, que ten 6 anos, veu ilusionado cara a min e díxome: "E a medalla? Onde está a medalla?" Eu dixenlle que non había medalla, non sabía como explicarlo, que me iban dar un papel. Entón, el, enfadado, deu media vuelta e dixo: "Menudo premio, sen copa, sen medalla", e marchou enfurruñado. Eu, nada máis sair daqui, irei a unha pastelería a comprar polo menos unha medalla de chocolate, pero espero que algún día entenda o importante que este premio foi e está sendo para min. Eu non coñecín a Xosé Aurelio Carracedo cando aquela curva traidora levou aí xa 30 anos. Eu era unha nena, ni sequera sabía que ia ser xornalista, pero contáronme aqueles que se o trataron que era o que se chama un xornalista de raza, aqueles que lles gusta estar na rúa, non na redacción, que era un fumador empedernido, que levaba sempre consigo o seu blog de notas e o seu bolígrafo, que non lle gustaban nada as gravadoras e que lle encantaba a boa conversación, aínda que era unha persoa moi sobria, que herdara da súa época de cura esa oratoria que moitos envexaban, que era amigo dos seus amigos, e que era tamén o azoute dos poderosos. Por todo iso, era un home moi respetado, moi querido, e ese é o motivo polo que 30 anos despois aínda todo o mundo o segue botando de menos. Eu levo máis de 20 anos traballando nesto novo xornalismo. Entrei a primeira vez que me puxen diante do micrófono, creo que fai xa 23 anos. Pero o certo é que penso que estaba predestinada a traballar na radio, porque eu criei-me entre transistores e máquinas de coser. Na miña casa, durante 24 horas do día, sonaba seguido a radio e ese pedal da Singer da miña nai constantemente. Eu levantábame con Gabilondo, merendaba ca ventana do señor Casamayó e deitábame con José María García. E entón, claro, anos despois acabei na radio. Eu estou moi contenta, claro, non podía ser de outra maneira, con que me ceran este premio Xosé Aurelio Carracedo de xornalismo, e por 3 motivos. En primeiro lugar, é unha satisfacción personal, claro, porque a todo o mundo lle gusta que lle digan que o que fai está ben, porque eso non sempre pasa, nin tampouco somos conscientes moitas veces de que o noso traballo chega, a mensaxe que queremos transmitir chegue correctamente aos nosos ointes. Así que por esa dose de seguridade, grazas de verdade. Tamén estou moi contenta porque premiaron un traballo de radio. Na traxectoria deste premio e de tantos outros premios hai poucos premiados que se dedican a radio. Se están os meus compañeiros Rúa, Alberto e Alfonso, os que adoro, pero hai poucos traballos de radio, porque cando se pon nunha mesma balanza, a radio é ese medio que todo o mundo adora, que leva no corazón, pero nos premios sempre se adoita a inclinar por esos reportaxes en profundidade de prensa, esos documentais de televisión e cine maravillosos. E a radio, nesta época da espectacularidade da imaxe, sempre ocupa ese segundo plano, e que un xurado decidira dedicar 24 minutos do seu tempo sentado no seu sofá a escoitar atentamente unha reportaxe na que a única ferramenta é a palabra, a música e a voz, pois é algo que a min
me enche de satisfacción e vexo que polo menos non o temos todo perdido. Ademais, en terceiro lugar, estou moi contenta que me deran este premio porque aborda un tema un tanto controvertido tamén, que é o da recuperación da memoria histórica. Dende hai décadas, moitas organizacións veñen traballando para que se poidan restituir bens que foron expoliados mediante a represión, mediante coaccións, e parece que agora está cambiando algo, se están dando moitos pasos, non vai ser nada doado tampouco conseguilo, pero se polo menos este premio serve para que os meus compañeiros de Radio Tele lle dediquen un minuto a falar do tema, ou os de prensa un par de parágrafos, eu tamén me dou por satisfeita. Neste Día da Liberdade de Prensa, penso que é un momento excepcional para seguir manifestando a necesidade de seguir construindo entre todos medios públicos de comunicación, plurais, independentes, valentes, que aborden en profundidade e sen complexos os temas que realmente lles interesan aos galegos e as galegas, os que están máis preto de nós, e que o fagamos con perspectiva de xénero, porque tamén nos medios de comunicación temos unha responsabilidade para tentar erradicar conductas preocupantes e moi vergoñentas, como estamos vendo estes días. E moitas grazas a todas as persoas que colaboraron comigo para esta reportaxe, os que quixeron participar amosándome todos os seus coñecementos, por suposto, os meus compañeiros técnicos, especialmente Chus Silva e Xaber Facal, que foron os que fixeron a montaxe destes traballos, e penso que sin o seu tempo, sin os seus consellos e sin a súa meticulosidade, eu hoxe non estaría aquí. Quero adicar este traballo, bueno, claro, os meus fillos, lóxicamente, pero tamén os meus compañeiros dos medios de comunicación que non puideron presentarse a este certamen. E non puideron presentarse porque os seus contratos expiraron demasiado pronto, moito antes do que todos nos desexaríamos. Non me chegan os dedos das dúas mans para recordalos, teñen nomes e apelidos. Señores da comunicación, hai moito talento desperdiciado na casa. Poñan fin dunha vez a precariedade laboral porque está acabando con esta profesión. Gracias. Ten agora a palabra Clara Carracedo, irmá de Xosé Aurelio Carracedo. Bueno, yo simplemente daros las gracias, presidente, autoridades y queridísimo público, porque un año más pienso que mi hermano se lo merecía, pero bueno, tenemos la gran satisfacción, yo y mi familia, de asistir todos los años y espero que sean muchos años más. Él ya sabéis que se ha dedicado de pleno a Galicia porque era un enamorado de Galicia y ha hecho todo lo posible y bueno, me doy por satisfecha que esto siga de año en año y pienso que para el año que viene me aprenda bien en gallego y pueda decirlo en gallego, porque soy una gallega pero no auténtica de palabra. Así que muchísimas gracias a todos y para el año que viene nos volvamos a reunir. Y nada más, muchas gracias. E para pechar este acto ten a palabra o presidente da Deputación de Ourense, Manuel Baltar. Moitas grazas e bons días, querida Nuria, gañadora do premio. Esta é a Deputación de Ourense e aquí tes a túa medalla para que o teu rapaz... Fágase. Autoridades e representacións, querida Clara, presidente do Parlamento, subdelegado do Goberno, deputados nacionais e autonómicos, delegada da Xunta, compañeiros da Corporación Provincial, familiares de Xosé Aurelio, componentes do xurado, premiada, familiares da premiada, medios de comunicación, señoras e señores, persoas que nos siguen a través da web desta institución. Moi bons días neste 3 de maio de 2018, Día Mundial da Liberdade de Prensa. Nesta data lembramos a Xosé Aurelio Carracedo e este ano estamos a falar da edición 28ª deste premio. E facémolo no día en que celebramos os principios fundamentais da liberdade de prensa, avaliando a súa realidade a nivel mundial, defendendo os medios de comunicación dos ataques á súa independencia e rendendo homenaxe aos xornalistas que perderon as súas vidas no exercicio da súa profesión. O 3 de maio proclamouse Día Mundial da Liberdade de Prensa en 1993 pola Asamblea Xeral da ONU, seguindo a recomendación adoptada durante a 26 sesión da Conferencia Xeral da UNESCO en 1991. En 2017 foron 82
os xornalistas ou membros de equipos informativos asesinados no mundo. 18 deles en países latinoamericanos, con México, con 13 a cabeza, segundo a FAPE, a Federación de Asociacións de Periodistas de España, que forma parte tamén deste xurado. Segundo, dice a FAPE, sen que os gobernos actuaran con dilixencia para esclareceren eses crimes. Unha FAPE que alerta do retroceso da liberdade de prensa en España, especialmente en Cataluña polo conflito político. Unha FAPE que aproveita a xornada de hoxe para requerir aos xornalistas para que defendan a súa independencia con firmeza e aposten por un xornalismo alleo aos poderes e que respeten o dereito das persoas a súa propia intimidade e imaxe e o principio de que toda persona é inocente mentres non se demostre o contrario. Nun momento histórico no que debemos seguir reivindicando a liberdade con mayúsculas, nun escenario, o do século XXI, onde os cidadáns temos a posibilidade de erixirnos como medio de comunicación mediante o poderoso papel das redes sociais. Unhas plataformas que fan que as chamadas noutro tempo últimas noticias sexan adiantadas en cuestións de segundos por outras dende diferentes perspectivas nun proceso imparable. Velaí o descenso no número de lectores dos xornais en papel, o peche de moitas cabeceiras e o atractivo de mantermonos informados o máis actualizadamente posible. Velaí o coidado que os xornais deben respectar coa inevitable provisionalidade das súas informacións. Estamos tamén debatendo sobre a chamada posverdade, un concepto que racha coa esencia fundamental da información e da comunicación, que é a busca da verdade na súa real expresión, deixando as interpretacións de cada suceso para outro momento en función dos intereses existentes. Este día 3 de maio é un momento magnífico para poñer en valor as verbas e posicionamento de xornalistas como Mark Thompson, o director executivo de New York Times Company, que en Sin Palabras identifica un dos pecados capitais da situación cando escribe, abro comillas, que o risco moral máis serio que afronta o xornalista moderno cecai sexa o pecado que os teólogos medievais denominaban acidia. É o menos comentado dos 7 pecados capitais. Tradúcese normalmente como pereza, pero o que significa en verdade é o defecto da desgaña, da desconexión co significado real das palabras ou das accións. Na práctica xornalística, prosigue Thompson, a acidia leva un reporteiro a terxiversar a realidade ata deixala irrecoñecible con tal de que se pareza, aínda que sexa de lonxe, a un dos relatos rutinarios do seu limitado repertorio. E tamén lle induce a exaxerar e demonizar, non tanto por malicia como porque ese tamén é o procedimento habitual, o que a noticia necesita e o que, sen dúbida, seu xefe e, quen sabe, cecais ata os seus lectores aprenderon a esperar. Non podemos contentarnos coa sentencia de Phil Graham, o célebre editor do Washington Post, cando calificaba o xornalismo como un primeiro borrador da historia. Temos que ser igual de autoexixentes en todas as profesións e actividades, sobre todo as públicas, como debemos ser en canto membros dunha comunidade na consecución dos obxectivos marcados. E a busca da verdade é un reto irrenunciable. En ningún momento debemos caer, en calquera faceta da sociedade, nos métodos de envilecemento da información que, segundo o xornalista Arcadi Espada, son os tradicionais da prensa chamada amarela. A exaxeración, o escamoteo e a insidia. Un autor, Arcadi Espada, que chama a atención por cuestións tan evidentes como que son as ditaduras o acusado debe probar a súa inocencia, sen dúbida unha probatio diabólica, reivindicando, como debemos facer todos, e hoxe unha ocasión a caída para facelo, que o xornalismo debe ser o primeiro interesado na limpeza das palabras. Por iso hoxe lembramos, e seguimos lembrando, e seguiremos lembrando sempre a Xosé Aurelio Carracedo, escribindo con letras mayúsculas verbas como compromiso e vocación. Por iso hoxe felicito o xurado por premiar a unha persoa, a Nuria López Presedo, que co seu traballo aporta, co seu traballo construe, co seu traballo entrega por e para a sociedade datos e información a unha sociedade a que todos aspiramos a servir. Por iso, parabéns, Nuria. Desexolles a todas e todos un feliz Día Mundial da Liberdade de Prensa. Incúmbenos a todos, sexamos protagonistas da mesma, desa liberdade.
E remato reproducindo as verbas que fixo públicas para o día de hoxe Antonio Guterres, o secretario xeral das Nacións Unidas. Dixo: no Día Mundial da Liberdade de Prensa de 2018, fago un chamamento aos gobernos para que impulsen a liberdade de prensa e protexan os xornalistas. Promover unha prensa libre é defender o noso dereito á verdade. Moitísimas grazas e parabéns. Moi bons días.